A Televisión de Galicia, atenta ás tendencias actuais e os gustos cambiantes da audiencia, aposta agora por unha nova serie. Irmáns chega ás pantallas galegas con ese atractivo e esa factura tan características das series turcas e con algunhas das mellores voces da dobraxe do noso país. Agora, de luns a venres, as tardes do verán compartímolas con Irmáns. E hoxe, coámonos nunha sesión de dobraxe para non perder detalle de como é o proceso de creación desas personaxes e así tamén poder ofrecerlles un pequeno adianto. Hoxe, en vez de facer o que quería, fixen o que debía. Tiña pote, calquera día pasa nada. Non pasa nada, tranquilo. Non pasa nada. Tranquilo, Xen, tranquilo. Unha máis, facémolo, vale? Kardeşle konuşulmaz. Irmán, nós non podemos ser irmáns. Prometerasmo, non? É o meu regalo de aniversario. Pero ti non me ves como estou. Vexo. Bailo. Unha parella namorada a piques de ser pais de trixemelgos, unha resolución sorprendente a un parto que se complica e varias celebracións de aniversario 35 anos despois. Así comeza Irmáns. A miña personaxe é Jen, que o pai ten 3 fillos, tres xemelgos, pero un deles morre no parto, entón adoptan a un neno que quedou abandonado. É un tipo maravilloso, pero tamén ten a súa crise existencial, é dicir, ao principio é un pai maravilloso, un marido excepcional, pero por unha banda, pois, por todo ese peso, polas angurias económicas, pois, o home tamén ve como, bueno, como a súa vida tamén se vai achicando un pouquiño, e pasa por certas crises, que é do que se nutre o drama ao cabo, non? Pero, digamos que basicamente é moi boa xente. Unha parella que ten trixemelgos, a súa vida cotidiana, actualidade e hai 35 anos, cando naceron os bebés, o que contan e o que calan, os segredos e as súas consecuencias. A familia como universo. Quérote moito, meu irmanciño. Eu a ti. Este é o marco en que se desenvolven as tramas desta serie turca. Un melodrama atractivo cunha linguaxe moi actual, unha estética coidada e suxestiva e un xeito de falar da condición humana que atrapa. Conseguir que os actores turcos da serie sexan cribles coas voces galegas non é doado. Unha boa dobraxe require de moita dedicación e oficio a máis de grandes doses de intuición e capacidade interpretativa. E non hai maneira humana de que me entren. Pero ti vesme gorda. Se fun ao gimnasio. Os mandos deste grande equipo que o fai posible está Tacho González. Que irmán? Nós non podemos ser irmáns. Aí está. Vale, seguinte. Co paso do tempo, un vai aprendendo, un vai collendo experiencia. O meu personaxe é un personaxe menor, é un que aparece ao principio, é un médico, é o que atende o parto dos trixemelgos, é pouco aporta realmente. O meu é unha solución, porque é un actor moi maior e aquí temos problemas coas voces maiores, porque xa son moitos anos e hai pouca xente que o poida facer. Berg, sabes que tes un contrato. E no contrato pon que non podes facer cousas de relevancia. Se tanta ilusión che fai o tema, dilles que esperen por ti os 2 anos que che quedan. Que director vai esperar 2 anos por min? Non son unha estrela. O problema que temos coas series corais é que coas condicións sanitarias que temos que ter, temos que ir un por un, non podemos facer aqueles ambientes que facíamos de 4 ou 5 persoas no atril, entón complícanos moito máis no tempo a solución da dobraxe. A tecnoloxía cambiou moito a profesión, agora todo é digital. Entón, antes había os problemas das pistas, había que doblar varias persoas no atril. É verdade que era moito máis divertido, pero agora co digital, pois, chegas un día e faz, pois, varios capítulos ti só. Chelo Díaz é desde na infancia e na actualidade. Según toca. Sí, incluso pode estar no mesmo take imaxes dela cando é maior e cando é pequena. Sí, pero, bueno, xa estamos acostumados a cambiar e a facer todo tipo de personaxes. A nena terá sobre uns 10 anos ou así. Onun aşkı bana extra large, bana extra large, bana extra large. Veste adulta, é unha rapaza moi alegre,
pero ten o problema pois, que se sinte moi insegura co seu corpo, e iso provocalle pois, problemas basicamente de relacións, sobre todo a tipo sentimental. Xa está. Aínda que non somos actores de voz, moitas veces sí que se fan sin darse conta, os directores ás veces fan repartos con similitudes físicas. Entón, pois a verdade nunca me tocou facer unha rapaciña que tuvera este problema. De feito, outro día, no anterior capítulo, tiña unha secuencia que estaba nun probador e necesitaba un vestido para unha festa e despois non era capaz de quitalo. Empezou a chorar no probador. É moi duro ver ese tipo de sufrimento o que nos levan este tipo de publicidades, de presións de as mulleres teñen que ser guapas, teñen que ser delgadas. A verdade, está ben que eso se saia no culebrón, está moi ben. É bastante máis moderno, ten unha visión completamente distinta da muller, eu creo. Ata agora levamos tamén poucos capítulos, pero é distinto. Esta serie ten algo diferente do resto das series turcas porque está como máis occidentalizada a nivel estético. Para nós é máis, digamos que se nos fai máis cercana, porque a forma na que teñen de plantexar tanto a temática como a estética, como dixen antes, é máis parecido ao que nos vemos aquí normalmente nas televisións. Que hai? Señor Berg, temos que ir correndo para a caravana. Preguntou por vostede o señor Engin. Chegou tarde. Non, pero quere saber se bebeu. Xa sabe que non podía. Voulle revisar os abdominais e, se cadra, pídolle que faga algo de exercicio para definilos. Óscar Fernández ponlle a voz ao Berg adulto. Adícase a temas de publicidade, temas publicitarios. Sei que ten que cuidar moito o seu corpo, é algo que lle preocupa moito para cumprir as exixencias de modelo que ten, porque, o que lle vin é presentar unha marca de chocolatinas. Non pode beber auga, non pode beber nada, é casi unha tortura, é un sufrimento, non? É algo que non lle fai feliz. Monroe, é imposible comer unha só. A vida perdeu de golpe calquera sentido. Nunca vai cambiar nada. Vale, outra vez, please. Eu habitualmente fago voces de neno. Gústame moito, ademais. Carolina fai que o Berg cativo tamén fale galego. Como que por qué? Esta é unha nena, pero nós ben se ve que non nos parecemos. Vale, vamos a repetilo, porque esa primeira está un poquinho fora. Un deles é adoptado, concretamente o rapaz que eu fago é consciente desta diferencia. El sabe que hai algo extraño no seu irmán. Quere moito a súa familia, a súa irmá especialmente. Ti non estás só, sabes ben que me tes a min. É menos mal. Con diferenza, é lo mellor que tiven e teño na vida. Tamén fago cousas mal, non vayas pensar. É certo. Non sei se farás máis cousas mal das que fas ben. A min non me poñas esa cariña de pena. Irmáns veu para acompañarnos de luns a venres ás tardes do verán, unha ficción que servirá para que lembremos o verdadeiro significado de palabras como familia, irmandade, compaixón, loita, amizade, amor ou fidelidade. Pregúntocho porque non é normal que veña o pai á consulta e que a nai quede na casa entre mentres. Pregúntocho porque non é normal que veña o pai á consulta e que a nai quede na casa entre mentres. 3 nenos dan moito traballo. Coitada, en realidade non a vexo nada ben, porque agora, miña pobre, calquera día pasa nada. Non pasa nada, tranquilo, Guillermo, tranquilo. Non sei o que facer. É así.